Vale, gracias. Ben, pois moi bo día a todas e a todos, tamén aos que nos estades seguindo por streaming esta rolda de prensa. A rolda de prensa de hoxe é para dar conta dun expediente que o Goberno levou hoxe á Comisión de Facenda, un expediente que pretende aprobar no próximo pleno, no pleno do día 31, o próximo luns, e que dende Compostela Aberta pois estamos totalmente en contra. Rexeitamos unha parte moi sustantiva dese expediente. De que se trata? O Goberno quere levar ao próximo pleno un acordo de un novo réxime de fiscalización para os gastos, un réxime que supón pois eliminar a fiscalización de todos os gastos do Concello de Santiago e do organismo autónomo Auditorio de Galicia. O Partido Socialista quere suprimir calquera tipo de control previo nos contratos. Actualmente os expedientes que existen que son de competencia plenaria ou aqueles que teñen un importe, unha contía superior a medio millón de euros, son fiscalizados pola intervención municipal de forma plena, revisan todo o expediente. Que quere dicir isto? Pois que aportan unha seguridade xurídica a revisar todo o expediente e comprobar se cumple pois, a legalidade. Que quere facer o Goberno? O Goberno quere eliminar este control previo. Quere facer unha fiscalización moi limitada en todos os expedientes de gastos, independentemente da contía, con isto, pois, dandes contratos, como pode ser o contrato do liso, o contrato de buses, o contrato da auga, que son contratos que están pendentes de licitar, pois se salirían a licitación sen unha fiscalización previa, sin comprobar pois que cumplen a legalidade vixente. Estamos a falar de contratos moi relevantes, estamos a falar de contratos como o de liso que supera os 115 millóns de euros, de contratos como a concesión da auga que supera os 450 millóns de euros, e xa non só a contía, senón que son contratos que comprometen ao Concello de Santiago durante moitos anos, durante décadas. E a proposta do Goberno, con esta proposta que levan a pleno, é que estes contratos non sexan fiscalizados previamente, non sexan comprobados e controlados se cumplen a legalidade, senón que simplemente se miren uns requisitos mínimos, como que haxa cartos para sacar ese contrato. Dende o punto de vista de Compostela Aberta, isto crea unha seguridade xurídica tremenda para a veciñanza de Santiago e para eses contratos. Isto que provocará será un maior número de recursos presentados na contratación. E, ademais de acarrear máis recursos ás licitacións, consideramos que non é o momento adecuado para facer esta modificación. Todos os concellos, ou na maior parte dos concellos grandes e deputacións, existe unha limitación por contía. A partir de unha determinada contía, unha complexidade como poden ter contratos grandes como da auga ou dos buses que se sacan unha vez cada moitos anos. Pensamos que o Concello de Santiago ten que dar esa seguridade xurídica á veciñanza. Pensamos que, ademais, esa fiscalización a posteriori dende o 2018. En a Comisión de Facenda recoñeceron que non se fixo nunca ata o momento. Nada nos garante que se faga pois daqui en adiante. Estamos a falar de contratos, como decía antes, importantes. Despois, porque esa fiscalización a posteriori sempre é por muestreo, non se comproba todo. E terceiro, porque haberá moitas cuestións que nunha fiscalización a posteriori non se poden rectificar ou non se poden anular e que xa asumen porque na licitación non foi correcta. Cando no 2017 Compostela Aberta implementou
a fiscalización previa, limitada, para aqueles contratos de menos de €500.000, pois fixose unha revisión de todos os concellos e deputacións. Cunha proposta parecida a que nós tiñamos nese momento e a que está agora mesmo en execución, que é poñer o límite de €500.000. Pero que, ademais, quero recordar que naquel momento o Partido Socialista pois non compartía que se aplicase a limitación a fiscalización previa. E quero recordalo porque, unha vez máis, o Partido Socialista demostra pois, a súa incoherencia que actúa dunha forma cando está na oposición a cando está no goberno, non? No 2017, cando fixemos a proposta de fiscalización limitada previa para aqueles contratos de menos de €500.000, que era pois unha proposta que comprometía nunhas contías moi menores a que agora propón o Partido Socialista, daquela o voceiro do Partido Socialista acusounos de oscurantismo e acusounos de crear pois unha inseguridade xurídica que agora parece que o goberno non lle importa, non? Dende Compostela Aberta, como dicía, rexeitamos esta proposta, por eso hoxe rexistraremos unha emenda a este expediente que levan a pleno, na que se incorporará dúas cuestións. Estamos de acordo en que se incrementa a fiscalización limitada previa, pero con seguridade, con sentido, dentro duns parámetros lóxicos, non deixar concesións importantísimas para o Concello de Santiago sen fiscalizar, non? Polo que presentamos unha emenda no que os expedientes que son de competencia plenaria estean todos fiscalizados plenamente e no que os expedientes que teñan unha contía superior a €500.000 tamén estean fiscalizados. Creo que €500.000 é xa unha contía importante. Estamos a falar de recursos públicos, de gasto público, e a veciñanza ten que ter a seguridade de que estes recursos se licitan con todas as da lei. Esta emenda que presentaremos, resistaremos hoxe, será debatida no pleno do luns e esperemos que sexa aprobada porque, de verdade, creemos que aportará unha seguridade xurídica a esta proposta do goberno e, sobre todo, aportará un control que é moi importante en todas esas concesións e contratos pendientes que son case todos os contratos grandes que ten o goberno municipal. Máis alá desta proposta, tamén quería aproveitar a rolda de prensa para comentar outra cuestión da Comisión de Facenda de hoxe tamén, que demostra pois o que vimos denunciando dende fai tempo, que é o descontrol e a falta de respeto que ten o goberno pola oposición. Hoxe tivemos unha comisión de Facenda onde a documentación foi chegando por fascículos incompleta, o cal é habitual no goberno municipal, onde se pretendía aprobar unha cuestión por urxencia que non fora enviada aos grupos municipais, onde unha vez máis aconteceu a chapuza que é habitual, constante no goberno municipal, que sempre chega tarde, mal, arrastro cos expedientes, que non cumplen os prazos e que ao final, hoxe, un dos expedientes quedou sobre a mesa porque a oposición non lle aprobamos a súa urxencia porque non tiñamos a documentación. Ou chegounos tarde e arrastro. Así que terá que ir por urxencia o pleno. Isto é unha anécdota, é un detalle, pero é a tónica habitual do goberno municipal e creo que está ben denuncialo porque obstaculiza de forma moi importante o traballo da oposición e a fiscalización que podemos facer do goberno. E nada máis. Alguna pregunta? Vamos a ver, pero a proposta que fai o grupo de goberno é eliminar eliminar a fiscalización dos contratos de máis de €500.000 ou facela a posteriori? A fiscalización a posteriori é unha obriga legal. Creo o goberno que vai eliminar
calquer tipo de fiscalización, independentemente do importe do gasto, vai eliminar toda a fiscalización previa, excepto comprobar que hai partida, que hai contía económica para sacar o contrato, vai eliminar calquer tipo de fiscalización previa e que despois o controlará a posteriori. O sea, que é suficiente con esa, que xa é obrigatoria, vamos. Que xa é obrigatoria dentro do 2018 controlar a posteriori, que non se fai, como moitas outras obrigas legais que hai no Concello e que non se están a facer, o inventario, o plan de subvencións, e que, ademais, pois é moi limitado, porque ese control a posteriori o que indica a norma é que será solo con un muestreo e que non podes anular o xa feito, a non ser que fora moi grave, non? Entón, ao final, faz unha fiscalización máis da execución que da licitación deses contratos que, como comentaba, son contratos dun importe moi elevado, auga, liso, e que comprometen a corporacións futuras, non? Esta fiscalización e que importe estableces é algo potestativo de cada administración. O exemplo que temos outras administracións locais ou de outras deputacións é que establecen sempre un importe máximo, no que os contratos sí que son revisados plenamente, porque non son contratos que os concellos saquen habitualmente. Por exemplo, a concesión da auga son por 25 anos, pois unha vez cada 25 anos, penso que é un contrato que debería levar pois toda a seguridade xurídica necesaria. Entón, que ventaxa se supón que ventaxa alega o goberno municipal para eliminar esta fiscalización previa? Que ventaxas vai a traer? Eso supoño que haberá que preguntarlle ao goberno municipal, porque fai esta proposta e que ventaxas lle ve agora cando non lle vía ninguna ventaxa a gastos menores no 2017, non? Supoño que a ventaxa é eliminar un trámite máis. Supoño que esa será a ventaxa, non? Pero, dende logo, ten que haber un equilibrio entre a burocracia e a seguridade. Ese equilibrio ten que estar moi claro cando estamos a falar de concesións nas que o goberno municipal debería ser totalmente transparente. E, sobre todo, a mí parece un pouco extraño que se plantexe isto agora, cando están a punto de salir os grandes contratos. Entón, non sei que lle parece a oposición, se entende a que ven esta situación, se o vi a vir, se os colle de sorpresa, que tedes que decir? Por sorpresa, porque, de feito, o réxime de fiscalización está regulamentado nas bases de execución do orzamento, aprobase todos os anos cando se aproba o orzamento, e non foi tanto que aprobamos o orzamento municipal. Aí non había unha pequena modificación nos ingresos, que a partir do orzamento do 2021 non se fiscalizarían os ingresos, pero nós estábamos de acordo con esa pequena modificación, non? Quero dicir, bueno, non fiscalizar os ingresos non é algo que nos pareza comprometido, non? Claro, isto que comentas de o momento, isto trasladamos os diferentes grupos ao goberno na comisión de OSE. En Compostela Aberta fixemos moito fincapé no asunto, non? Porque estamos nun momento onde todos os contratos, todos os grandes contratos están pendientes de licitar. Dende logo, non é o momento para facer experimentos. Non é o momento para sacar contratos sen unha fiscalización que den seguridade xurídica. E non é o momento tampouco para ampliar ata ese grado a fiscalización limitada previa, non? Eu creo que primeiro deberían facer este cambio de forma gradual, se a intención é chegar a unha fiscalización plena, que poucos concellos, como decía antes, coñezo que teñan unha fiscalización limitada en todos os seus expedientes de gasto, pero deberían de facer algo gradual, non? Primeiro, ver como funciona, facer ese control a posteriori que nunca se fixo no Concello, e unha vez que está comprobado, está en funcionamento ese control posteriori, e unha vez que están os grandes contratos, que son os máis delicados, licitados, pois poderíase ampliar esa limitación da fiscalización. Pero, de logo, agora, para Compostela Aberta, non é o momento. Non é o momento porque
porque eu creo que lle temos que dar seguridade xurídica á veciñanza, a xente as empresas que se presentan para licitar eses contratos, a oposición que aproba cuestións en pleno, e a todos. Quero dicir, hai que ter unha seguridade xurídica do que está aprobando o Concello de Santiago. Entón este tema vais a levar ao próximo pleno e vos votaredes en contra. Nos presentaremos unha emenda para que se manteña que haxa unha fiscalización plena en aqueles expedientes de máis de medio millón de euros, parecenos unha cuantía razoable, e así está contemplado en outros concellos de poboación similar a Santiago, e tamén en aqueles expedientes que vayan ao pleno. Esa será a nosa emenda que presentaremos, e esperemos que sala aprobada. Se non sala aprobada, pois non estamos de acordo coa proposta do Goberno. Hai algunha preguntiña?